E xa para rematar, Jasper, ti cando, eu que sei, dentro de 20 anos, ponte dentro de 20 anos, que veñades aquí de visita aquí a Gárate Baserri e os antigos nao e tal, que che gustaría, quer decir, como che gustaría que se vese, non? Eses anos de nao, non? Imagino que todos vos, non sei se xa está decidido, non? Pero seguramente todo o mundo seguirá algún tipo de proxecto musical ou de cerca ou de non, sei, porque sodes músicos todos, non? Pero esta época de nao, non? Que queda aí para todos xa, como queres, como che gustaría a ti, ou como pensas que vos gustaría a todos que se recordase, non? Esta banda que había aquí hai mogollón de anos. Pois, lóxicamente, a título individual, como me gustaría recordalo a min? Pois como estou vindo agora e como recordo agora, con ese amigo, con ese afecto de ser grandes amigos, que fan cousas xuntas, coa emoción, co corazón, como estamos facendo aquí. Eu con Kaki acabamos facendo a relación personal organizada. Cando fai 10 anos éramos descoñecidos, sabes, completamente, e vemos que temos moitísimas cosas en común, e agora xa cos fillos del, pois con Marcel e con Luquen, que tocan o Volaren tamén, xa facemos cosas xuntos, e pois acabas ou contigo mesmo, sabes, que éramos descoñecidos fai 10 anos, que grazas á música pois nos juntamos e nos fixemos amigos. E iso é o máis bonito que vivimos. Como me gustaría que se nos recordara pois a xente? Pois co que fomos auténticos, que non copiamos, que fomos un grupo pois patriótico. Penso, fomos un grupo que estivo aí, que deu a batalla, e que se algo quixemos facer, e non sei se conseguimos ou non, intentar engrandecer a cultura galega e particularmente a música cantada na lingua propia. Iso é o que realmente é a nosa batalla, e intentar concienciar de xente e que quede un legado de que axuda alguén a pensar distinto, e que as que xa pensamos distinto, os que xa pensan distintos, que os axude a que se reafirmen nas súas posicións e nas súas conviccións. Iso é para o que existe nao, para crear unha resistencia intelixente e unha resistencia pois valente, que diga vamos a seguir loitando, ainda que nos siga caendo, ainda que vemos que a sociedade non... Sempre hai esperanza. Unha canción que te escoitaches que deixamos aí deixamos a herdanza que lle queremos deixar a xente, que hai que estar aí dando a batalla, que sempre vai haber esperanza, que hai que seguir loitando, sempre hai que loitarse. Si te caes, tens que levantarte sempre.